Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que bonita esta presentación con que inauguramos o noso homenaxe ao pasado venres aí na Sala Abad Ferreira. Amigos, arrancamos en busca dos 76 anos dándolle benvida a Francisca Hijo, que está aquí ao meu lado. Bos días, teñades todos. Moi ben, pois así, queres saber o tempo? Mira, en Montevideo temos 6 grados ahora, fai frío, Fai frío, pero é solleiro, é dicir, vai aparecer o sol. En Santiago de Compostela, na capital de Galicia, teñen 19 grados, nublado, con posibles precipitacións. Amigos, vamos a empezar un novo programa de Sempre en Galicia deste 7 de setembro. Empeza así. Amigos, queríamos hoxe que perdonen a nosa vanidade e arrogancia. Non podíamos comenzar o noso editorial sin a necesidade de usar a palabra grazas. E se a palabra grazas significa compensar e retribuir, é a palabra ideal para agradecer tantas mostras de cariño. Tanta man estendida, tanto abrazo, tanto saludo e tanto aplauso no multitudinario acto de homenaxe a estos 75 anos de vida do noso programa. Sempre en Galicia, que tuvo lugar o pasado venres na fermosa Sala Abad Ferreira da Biblioteca Nacional. Casi 400 persoas galegas e non galegas que xunto a autoridades españolas e uruguayas disfrutaron durante 2 horas de un emotivo homenaxe para de seguida acompañar ca súa voz e seus aplausos os nosos cantos ao compás de artistas como a encantadora lucense Lucía Pérez ou a nosa Cristina Fernández, demostrando todos a unha de que a nosa lingua, a nosa fala, tan presente, forte e eterna tamén en este lado do mundo. Daba gusto ver a tanta xentiña, vellos e mozos, en ese bautizo de fe en Galicia, demostrando unha vez máis que o galego é o Mahatma Gandhi das linguas, unha fala que rebosa amor polos 4 sentidos e que sigue reclamando un espacio no mundo, por sí e para sí, pero tamén por tratarse do máis antigua lingua latina de España. Por iso este homenaxe fai moitos anos que é merecido. 75 anos despois foi un acto a loboura galeguista daqueles soñadores que sabían que non hai unha lingua no mundo que reclame máis personalidade, sin despreciar, claro, as demais. Porque, créanme, a fundación do espacio radial Sempre en Galicia foi acompañado por unha fe cega, unha entrega total á nosa terra, como nós nunca temos conocido.
Eran homes abertos a toda a inquedanza da súa terra, da súa arte, das súas costumes, das súas tradicións, dos seus cantos, das súas xentes, pero sobre todo da súa lingua. Por todo isto estamos seguros que tamén eles gozarían deste homenaxe para poder disfrutar con todos nós os 75 anos do programa radial máis antigo do mundo. Nada había nos longos anos de martirio e auguria hasta que a voz dos nosos fundadores lle puxo peito ao silencio de non poder facer nada. E foi aquí, en Montevideo, e eles falaron cando os outros enmudecían. Porque quen éramos nós? Éramos eses mozos e mozas que un día cruzaron a pasarela de un barco como condenado ao corredor da morte. Éramos aquela velliña que non entendía por que tiña que morrer tan lonxe da súa terra. Éramos esos nenos pequenos que dormían nos brazos da súa nai e despertaba con outra identidade. Éramos aquela nena que con 15 anos esperáballe un posto de sirventa en Montevideo. Éramos, en fin, os que non cabían na nosa terra. Pero somos os que seguimos ese faro intenso que ilumea para manter viva a nosa memoria, que se resiste a desaparecer. Velaí o encanto da audición radial sempre en Galicia, porque sabían que somos os desheredados de toda a fortuna. Éramos os fillos desa España chea de reises e vacía de libertades. Somos emoción envolta no sutil manto da morriña, cando vemos a Lorena Beco e as súas alumnas cantar unha albarada ou bailar unha xota. Somos, en fin, irmáns, os representantes xanuíneos daquel corruncho do mundo que se chama Galicia. Somos eses seres que se reconocen tan sollo con mirarnos nos húmedos ollos do onte. Galegas e galegos, e máis galegos. E aí estaba Uruguai, cos brazos abertos, porque éramos para eles, e somos para eles, nuestros gallegos. E dino así, porque nos conocen por dentro, e conocen a historia máis dolorosa da historia de Galicia. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación
que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, temos o agrado de falar con Lucía Pérez, esa cantante galega que fixo aplaudir e cantar con ela a todo ese público que asistiu ao estupendo homenaxe de sempre en Galicia. Non é a primeira vez que Lucía cruza o Atlántico. Leva 20 anos cantando e a primeira galega representando a España en o Festival de Eurovisión en Düsseldorf, alá no ano 2011. Que me quiten lo bailado, era a canción que a Lucía non lle gustaba moito o tema, pero nos recibimos aquí en Montevideo con esa alegría, con esa espelida, con esa simpatía, que non se hereda, a simpatía non se hereda, a simpatía nácese con ela. Está ahora en Buenos Aires, pero pasou por Montevideo e recibiunos no hotel onde está. Lucía, moi bons días. Bos días a todos, como estáis? Pois estamos moi ben, Lucía, esperando que nos comentes como che gustou, como o público, como te recibiu, que sentido levas de Montevideo. Pois eu diría que me vou co corazón cheo enchido, diríamos, é que sempre é un regalo cantar a xente da diáspora, pero outro día en Montevideo, cariño, pois é que se palpou dende o minuto cero, dende os primeiros acordes e as primeiras notas que dei, notaba que o público estaba moi preto de min, entón ese é o máis bonito que pode ter un artista, non? Sentirse querida, e eso é o que sentín, o que me levo para Galicia, moito amor dos galegos e de toda a xente que estivo no concerto do outro día, sí. É certo que hai unha Galicia fora da peninsular, Lucía? Home, por favor, hai unha Galicia que eu diría que é a Super Galicia. Mira, a Super Galicia, porque sempre digo que os galegos que estades fora exercedes aínda máis de galegos cos que estamos aí na terra todos os días, non? Eu creo que é un orgullo sempre todo o que facedes, o amor que é incomparable e que é difícil de expresar con palabras, o que eu vivo cos experiencias e cos comentarios que moitos me dicides. Entón xa podes estar ben orgullosos. Lucía, queremos falar un pouco da túa vida como artista, porque hai algo que me enche o corazón de simpatía, pero esa solidaridade ese himno que cantaches á Asociación Española contra o Cáncer é unha entrega túa, verdad? Que dá moita vida, unha canción que foi o himno da Asociación Española. Como naciu todo eso? Por qué? Sí, pois mira, eso foi unha iniciativa tan bonita porque ao final a música é moi poderosa, non? E moitas veces, pois, sirve para lanzar mensaxes, non? Que fan falla, non? Momentos, pois, tan duros como pode ser pasar unha enfermidade como o cancro. Pois a verdade é que con Cheva Purón, o meu produtor e compositor durante moitos anos, viñamos aí, pois, por medio de outra xente da asociación e demais, pois dixo, oye, como poderíades facer un himno? Parece que é unha cousa moi difícil. Realmente Chema Purón o plasmou maravillosamente bonito, unha canción que se chama Queda mucha vida, que tamén eu traducín ao galego, Queda moita vida, e con un eslogan maravilloso que é realmente de loita e de superación e de vida, non? Porque hai moita esperanza, non? Un canto a esperanza, diríamos. A verdad que foi algo moi bonito e son eses momentos que cando voltas a vista atrás dices, no meu currículum da vida, por dicilo así, digo, ai, que bonito foi eso tamén, non? Sí, que ven como recordaras. Claro que sí. Fai 20 anos que estás cantando. Eu supoño que unha das emocións máis grandes que tiveches na túa vida sería cantar o himno galego na plaza do Obradoiro, non? Pois mira, eso foi tamén outro regalo maravilloso, porque poucos artistas, ademais, pois agora non se fai na Plaza do Obradoiro, é dicir, eu como artista, como profesional da música, que cantar o himno da nosa terra
na Praza do Obradoiro, Claro. nese marco, que a catedral de diante, aínda hoxe en día empezo a falar e parece que me emociono, porque pois son momentos moi fortes, Claro. e únicos, non? E únicos. No ano 2007, Lucía, foches finalista da mellor canción galega, Amarás miña terra. Que significou iso para ti? Pois mira, eses eran os meus comezos, non? Os meus comezos, e sempre digo que eses premios, eses recoñecementos eran pois, os impulsos que che fan poder seguir adiante. Aí era moi noviña, pero bueno, tiña, as mesmas ganas que sigo tendo agora, afortunadamente, porque cando se perde unhas ganas de ilusión, entonces habrá que facer un recap, non? Claro. Pero a verdade é que Amarás miña terra foi unha canción que aínda siguen cantando a xente, e claro, fora a canción mellor en galego, era fora, pois eso, o impulso para seguir adiante. Claro. E ata aquí. Por dúas veces foches ao Festival de Viña del Mar tamén, non? En Chile, donde tes moitos seguidores, según teño entendido, non? Pois mira, efectivamente en Viña del Mar tuve a sorte de ir 2 veces, a primeira que quedei en segunda posición, e despois logo un dos meus discos editou, salí en Chile, estivéramos un mes aí de xira, cantando cos galegos, cos chilenos, é dicir, foron unha experiencia moi bonita, moi productiva e enriquecedora como artista e como persoa. De feito, despois logo volvín pois unha doble sorte, no? Porque invitaban as 50 cancións ganadoras dos últimos, as 50 no, perdón, as 10 últimas cancións gañadoras dos últimos 10 anos para celebrar o 50 aniversario. Entón, no meu caso non gañara, pero sí que gañara Chema Purón cunha canción que cantara no seu momento Gisela. Entón, nese caso, o autor era o que mandaba, entonces Chema Purón, que estábamos traballando xuntos, decidiu que cantara eu a súa canción. E volvín unha segunda vez a Chile, hai moita xente que me sigue polas redes, sigue aí a miña carreira despois de tantos anos. Ao chegar a Galicia vai haber xente, amigos e sobre todo familiares que che pregunten como che foi por América? Que lle vas dicir? Pois o que sempre digo, que hai que ir alá para sentir o que eu sinto, non? Hai moitas cousas e emocións que non se dan expresado con palabras, pero é realmente, pois, moito amor, é dicir, que veño chea de moito cariño, de moito amor, e iso é o que é o que move o mundo, pois o amor. Entón aquí realmente hai un movemento forte de amor á terra e amor ás nosas raíces e á nosa xente, e iso é Lucía, o secretario xeral de Emigración, Antonio Rodríguez Miranda, que estaba ao meu lado mentras ti actuabas, díxeme polo beixiño: hai que volver a traer a esta muller. Pois mírate, ojalá, porque o que quero é, imagínate, a próxima vez vir cos meus músicos, que claro, xa sería xa algo importante, vir cos meus músicos, facer varios concertos, eso para que máis queremos os artistas? Concertos en vivo e co público sinta a enerxía nosa, non? Chegaches a ser disco de ouro en Galicia, Amores e Amores, pero cando empezaches? Teus pais como reaccionaron cando dixeches que querías ser cantante? Bueno, realmente nunca dixen que quería, así de forma directa, nunca dixen que quería ser cantante. Xa de pequena, pouco a pouco e de forma inconsciente, xa sabían que o camiño meu era ese, non? Era a música e eran os escenarios, porque ao final eu empecé a cantar pois no meu pobo, nas festas do meu pobo, víanme aí a cantar, que eu estaba desexando que fixeran, que a miña avó arriba tiña unhas fotos arriba no seu colo na iglesia cantando. É dicir, a música ven comigo de que nacín. Entón é verdade que eu tiven a sorte de que os meus pais pois tamén me apoiaron sempre, indo a festivales, a concursos, porque realmente me vían feliz, non? E bueno, pouquiño a pouco, pois eso era un hobby, porque ao final eu tamén estudiei, sempre os meus pais que sempre me decían, bueno, a música está moi ben, pero tes que formarte tamén, e de feito fixen magisterio musical, fixen pedagogía, fixen o conservatorio de guitarra clásica, é dicir, os estudios están aí, pero ao final sabíase que o meu era outro, non? Era isto. E bueno, pois ao final chegou un momento que ese hobby pois cada vez iba ocupando máis
máis momentos da miña vida e se foi convertendo xa pois na miña profesión, pois dunha forma natural, totalmente natural, ¿no? E que espacio, Lucía, que espacio ocupa na túa vida como cantante o programa da televisión galega Luar? Home, eu diría que para os artistas galegos Claro. pois, por sorte, temos a gran sorte de que temos ese programa, temos unha televisión forte, autonómica, que bueno, pois que é un escaparate para os artistas, ¿no? Claro. E ao final, desgraciadamente, hai moi poucos xa programas musicales, e afortunadamente quédanos lugar para poder mostrar os nosos novos traballos, as novas músicas, e bueno, e que dure moitos anos máis, porque para nós é unha sorte totalmente, e a ter a televisión que temos, sin ninguna dúbida. É certo que non che gustaba o tema que cantaches en Eurovisión? Sí, a priori había outro que me gustaba máis, houve unha certa polémica por aí, pero ao final, mira, as cousas pasan por algo, non? E despois de 14 anos, digo, mira, é un eslogan maravilloso, non? Porque a canción, ao final, que se chama ese que me quiten lo bailao, é que disfrutemos da vida ao máximo, das persoas que queremos, e que nos quiten lo bailao. Entón, bueno, as cousas pasan por algo, verdad? Pero sí, no seu momento levei moito enfado. Lucía, hai unha cousa que compartes co noso programa de Sempre en Galicia, que é a enxebre Orden da Vieira, non? Sí, Nós tamén señor, somos. además foi... Pois claro, é que aí as grandes personalidades temos que ter esa orde da vieira, non? Como digo, é unha broma. Pero sí, efectivamente, sí, fai xa anos, tiven a sorte, a calidade artística, bueno, pois é algo, eu que digo, eses recoñecementos son os que, pois eso, que sempre presta, lóxicamente, a quen non lle gusta recibir eses galardóns ou eses recoñecementos ao que fai. Eso é maravilloso. Lucía, solo me queda preguntarche que che parece o feito de que 75 anos dun programa radial feito inteiramente en galego e a 13.000 kilómetros da terra? Bueno, pois que me parece un auténtico milagro que solo poderíades facelo vos. A min eso emociona pareceme tan increíble todo que as palabras se quedan curtas, pero xa digo que podedes estar ben orgulloses do voso labor, do voso amor, lle algo que bueno, pues ao final o que viña dicindo, que é difícil explicalo porque hai que vivilo, que vivilo aquí e hai que sentir o que se sinta aquí neste lugar. Pero felicidades por eses 75 anos, que veñan moitas máis, porque bueno, a lingua é a que nos une, temos unha lingua tan maravillosa como o galego, que ao final que a xente o entende perfectamente. É moi curioso porque cando vou cantar algunhas veces a festas de Eurovisión por Europa, canto cancións en castelán e en galego, pero despois logo, cando nos unimos despois ca xente, me dice, ui, pero esa canción, por ejemplo, Lela, dices que esa canción es de la que más me gustó, decir, non entenden o idioma, pero cala, ¿no? Ese idioma tan bonito, eso cala, ¿no? Entón, hai que cuidalo, e vos fixéstelo de maravilla e con matrícula tantos anos, así que sigan moitos máis. Lucía Pérez, que deixou un anaco de corazón aquí en Montevideo, quixéramos que o recuperara o ano vindeiro, se posible, e vamos facer todo o posible para que volvas cos teus músicos, cas túas cancións, e con esa alegría que fixo acompañar a toda esa xente, a todo ese público que estaba na sala. Un público que, como ti dices, cantaba contigo, con esa emoción postos en pé, algo realmente asombroso. Agradecemos moito esa amistad con Sempre en Galicia, tamén co Patronato da Cultura Galega. Esperamos que ese éxitos teus continúen, porque ainda eres xoven e tes unha voz realmente maravillosa. Lucía, moitísimas gracias. Vamos a escoitarte agora, vamos a escoitarte agora en un dos teus temas. En un dos teus temas. Un bico grande que teñades unha boa volta á terra, Eso é, moitas gracias, Toni, moitas gracias a todos a xente do Patronato que nos acolleu tamén de forma tamén envidiable, e nada, que nos vemos moi prontiño, espero que pronto. Espera que che quere mandar un bico Francis.
Lucía, que os vaya precioso e que teñas moito, pero moito éxito na túa actuación de hoxe. Apertas. Moitas gracias. Quero vos, un bico grande. Nos queremos te tamén. Falando e falando xa sabes de min, que veño de lonxe o mesmo que ti, que cando o meu cuarto xa queda pequeno, pechando os meus ollos nos soños esperto por verdes paisaxes xunto a un mar azul. Quixera traelos a ti, xunto a ti, para que poideses comigo sentir a humidade que hai baixo das follas e ver que tamén ti namoras, te soñas con non sair nunca de ali. Se me queres a mí, amarás miña terra, xa virás algún día ver onde eu nacín. Se desexas amor e as miñas caricias, voarás ao meu lado e amarás ti tamén a miña Galicia. Amarás miña terra, xa virás algún día ver onde eu nacín. Se desexas amor e as miñas caricias, voarás ao meu lado e amarás ti tamén a miña Galicia, a miña Galicia. Se me queres a min, amarás miña terra, xa virás algún día ver onde eu nacín. Se desexas amor e as miñas caricias, voarás ao meu lado e amarás ti tamén a miña Galicia, a miña Galicia, a miña Galicia. Así cantaba Lucía Pérez. Programa especial, amigos, hoxe con motivo dos comentarios que estamos recibindo do 75 aniversario de Sempre en Galicia, do noso programa. Pero antes vamos a comentarlle unha nova do patronato, Ana. Que temos o inicio de clases de danza riopratense. Así pois, que todos aqueles que queiran aprender a bailar o pericón, o gato ou a milonga ou calquera outra danza das que se bailan na beira de Montevideo, na beira das dúas orillas do Río da Prata,
tedes que pasar polo patronato os xoves de 4 a 5 da tarde, que ali estará a profesora Analía Fontán para enseñarvos esas preciosas danzas que quizáis fai tempo que tedes ganas de aprendelas, agora tedes a oportunidade de poder facelo. Bueno, contanos algo da celebración do 75 aniversario. A celebración do 75 aniversario foi maravillosa. A sala case chea completamente, co frío que fai, Claro. que é bastante. As actuacións de Lucía Pérez e de Cristina Fernández, acompañada de Washington ou de seus músicos, maravillosas as dúas, de dúas formas, dúas maneiras distintas. Claro. A actuación de Lucía, potente, enérxica, unha rapaza xove, e Cristina coa calidade que todos conocemos de sempre. Claro. Maravilloso, unas actuacións preciosas. A xente saiu toda moi, pero moi conforme. Os comentarios dos conocidos, dos amigos, dos socios do patronato, todos moi ben. Tivemos 2 estrelas, pero eu teño que dicir que a estrela da noite, non na parte artística, claro, pero sí no espectáculo, foi o noso Toni, Bueno. porque había que velo ali sentadiño no escritorio, tan elegantiño como foi, co secretario facéndolle a entrevista ao secretario da inmigración, facendo o seu editorial. El foi a estrela da noite. Bueno. Contame as autoridades que asistiron, Francis. Contoche. Mira, tivemos a presenza de o secretario xeral da Inmigración, señor Antonio Rodríguez Miranda, o embaixador de España, señor Javier Salido Ortiz, o cónsul xeneral de España, señor Juan Carlos Gafo Acevedo, a delegada da Xunta de Galicia Montevideo, señora Elvira Domínguez, a subsecretaria do Ministerio de Educación y Cultura, señora Gabriela Verde, o secretario general do Ministerio de Educación y Cultura, señor Carlos Varela, a presidenta da Federación de Asociaciones Gallegas de Uruguai, señora Mónica Calviño, acompañada da vicepresidenta e da secretaria da institución, o presidente de AEGU, señor Jorge Expósito, autoridades das instituciones Centro Gallego de Montevideo, Alma Gallega, Hijos de Galicia, Casa de Portugal e tamén a presenza de Anabel García, presidenta do Centro Social e Cultural Bergantiños. Tamén contamos coa presenza dos fillos de don Manuel Meilán. Sí, viñeron a saludar, sí. E, como sempre, o espectáculo contou coa cobertura periodística de Mario Corrales, de España Vale, e de José Manuel López Faraldo, o correspondente do semanario España Exterior. Bueno, agora, tocando a celebración. No tocante a celebración, o cineasta Xan Leira, autor do documental titulado Sempre en Galicia, voz e pensamento galeguista na emigración, que próximamente será exhibido no patronato, expresou o seguinte nun artigo publicado no Faro de Vigo. En 75 anos de actuación regular, o programa radiofónico Sempre en Galicia foi testemunha dos cambios políticos, culturais e sociais de Galicia e Uruguai, atesourando un patrimonio material e inmaterial de características únicas. Polo tanto, conmemorar o seu 75 aniversario é unha ocasión inmellorable para celebrar o legado deste programa e recoñecer a súa importancia na historia da cultura galega. Moitas gracias a Xaneira. Vamos coitar un pouquiño de música, non? Un poquito de un poquinho. A que me gusta a min é rumbolla. Rumbolla por a Kenya. Heime de casar pra Castro, terriña de moita leña, hei de traguer un feixiño pra cando a rumbo e a veña.
Anda Xuana, ardecha Troia, vente conmigo bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, que sea noite e día. Comadre Polonia, non vin muller como ela, os osos dallos o home, a carne come a ela. O lindo, lindo, o miña xoia, imos ao Lugo bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, rumboia da miña vida. Todos los carabineiros dormen cos pés axiada, e dali outro día a festa da rumbeirada. Anda Xuana, ardecha Troia, vente conmigo bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, aunque sea noite e día. Bueno, seguimos co tema do 75 aniversario porque temos saludos, ¿no? Saludos grabados. Temos saludos grabados recibidos desde Galicia, que xa pasamos a escoitalos. Bos días, galegos. Había moito tempo que as miñas palabras non cruzaban o océano, pero hoxe non podía deixar de facelo, porque o que estamos celebrando é moi importante, os 75 anos do Sempre en Galicia. Estes días co gallo do aniversario da audición estou volvendo moito a aqueles días que pasei en Montevideo. A primeira vez que fun era unha rapaciña de 20 e poucos anos, ilusionadísima por contar unha historia que dende o primeiro momento me pareceu fascinante. A historia dun programa de radio feito en galego, por e para galegos, a miles de kilómetros da terra. As dúas viaxes que fixen a Montevideo e todo o traballo que realicei ao redor da nosa audición quedaron gravadas en min para sempre. Parece mentira que pasaran tantos anos. Por iso, aínda que estea lonxe e xa non me escoitedes tan de seguido, o aniversario do Sempre en Galicia tamén é especial para min. Sigo sentindo abraio polo que facedes, por como mantedes viva a terra, por como vos soubestes adaptar aos cambios a un mundo que nada ten que ver co de hai uns anos. Esteu dicindo moito estes días, por aquí, que o Sempre en Galicia para min é unha xoia, un milagre, e que ten pasado moito e ten futuro tamén. Así que, parabéns por honrar desta maneira a Galicia e por cumprir a misión daqueles homes que en 1950 quixeron facerlle unha homenaxe duradeira a Castelao, que non habían dicir se estivesen hoxe aquí. Parabéns, amigos de Montevideo, e azos, moita forza para o que está por vir, que han de ser cousas boas, non pode ser de outra maneira. Levovos no corazón, dende hai moitos anos e para sempre. É para min unha honra formar parte da historia da audición, desta celebración de hoxe e do que veña. Mándovos un bico enorme para todos, e teño aquí ao meu carón dúas personiñas que tamén escoitaron moito de vos e que vos queren dicir algo. Ola, son Erea e quería vos dicir parabéns, amigos. Ola, son Dora. Espero ir a Montevideo algún día a conocervos. A polos 100 anos. Saúde e terra, meus amigos. Tivemos o gusto de escoitar a voz
de Mónica de Rebolo e súas fillas. Mónica Rebolo, xornalista da Radio Galega, pero fundamentalmente amiga do patronato e da nosa audición, Vieira de Prata do patronato, autora do libro Bos días galegos, e aquí sempre en Galicia. Enviounos este saúdo con moito agarimo. O saúdo para o patronato, para a súa xente, para os ointes da audición e toda a colectividade galega. O seu achegamento a Montevideo é moi forte e tanto foi así que llo transmiteu a súas dúas fillas, Dora e Erea. Agora pasamos a escoitar o saúdo de Xosé Castro, que foi integrante por moitos anos da nosa audición, alá por los anos... Sí, por los anos 90. 80-90. José Castro Martínez está ahora viva agora en Corme e non se olvidou da nosa audición galega. E mándanos isto. Hola, ouvintes, amigos e compañeiros da nosa querida audición radial sempre en Galicia. É para min un placer volver logo de moitos anos a estar nestas ondas, que tan feliz estiven en aqueles anos compartindo estes micrófonos con don Manuel Meilán, Toni, Pilar Pousadas e Marisa. 75 anos, nadie diría, cando escoitaba a don Manuel Meilán facer aquel comentario que lle fixera ao señor Fontaina, o director de Radio Carme, cando lle pedía para facer esta audición. E lle decía, espero, Meilán, que non sexa por un par de meses. Ou cando no ano 1990, con Manuel Suárez, se preparaba o festexo dos 40 anos que decíamos, aproveitemos, que non saberemos se festexaremos máis. E hoxe, 75 anos. Unha aperta moi grande para todas e todos os que, de unha e de outra maneira, fixeron que se cumpriran esta realidad de estos 75 anos. Muchísimas gracias, Xosé Castro Martínez. Desde Carballo tamén recibimos o saúdo da nosa correspondente, Lourdes Rey. Pasamos a escoitalo. Ola a todos e todas. Desde Carballo, capital de Bergantiños, quero facervos chegar os meus parabéns e todo o agarimo desta terra neste voso aniversario da audición. Grazas tamén por facerme parte e compartir conmigo este espazo común tan valioso. Son 75 anos plagados de moitísimo esforzo e adicación, de tantas persoas boas e xenerosas, vencelladas sempre coa vinculación e conservación da cultura e a lingua galega. Vaia, pois, o meu recoñecemento a toda esa equipa humana e institucional que fai posíbel a maxia de voar e seguir presentes na realidade de Galicia cada domingo. Celebro con ledicia a vosa historia, a pasada e a presente, porque elas construen o futuro por vir. Un futuro que desexo sexa tan intenso e fértil como todo o feito até hoxe. Felices 75 anos, sempre en Galicia. Bicos a todos. E temos tamén un saúdo de Silvia Tasende, escritora entrevistada hai pouco tempo por Tone, que tamén estivo presente coa súa voz na nosa celebración. Moitísimos parabéns polos 75 anos dese programa de Sempre en Galicia e a todos os seus colaboradores, a todos os xornalistas que o facedes posibles e a todos os ouvintes que ao longo dos 75 anos e de distintas xeracións van facendo a nosa cultura, ese sentimento dese galeguismo universal, un nexo de unión. A seguir outros 75 anos. Eu estou absolutamente agradecida de que moitos de vos dese xeito tan altruista fagades posible que a nosa cultura siga brollando polo mundo e que todos os que nos sentimos galegos esteamos onde esteamos, pois sigamos xuntos nunha cadea formada polo amor, polo sentimento a través desas ondas de Sempre en Galicia. Especialmente un abrazo pola afinidade e polo cariño, pola amizade que me une a Toni García Seárez. Un bico para todos, apertas.
Bueno, grazas a todos. Vamos a escoitar a Cristina Fernández falar de galego. Nobre harmoniosa, fala de Breogán, fala boa de fortes e grandes sin rival. Ti nos eidos da Celtia e co tempo serás un lábaro sagrado que o triunfo guiará. Fala nobre harmoniosa, fala de Breogán. Serás épica tuba e forte sin rival, que chamarás os fillos calo dominio están. Os vos fillos do luso, apartados irmáns, cos robustos acentos, grandes os chamarás. Verbo do gran Camoens, fala de Breogán. Veñas da Coruña, da Mabre, de Espexo, de falas graciosas e pasos lixeiros, deixa de Castela os duros acentos. Fala de Mediñas, fala de galego, fala de Mediñas, fala de galego. Cando é que vos sougo a patria esquecendo, falar esas duras palabras de ferro, non sei o que sufro, non sei o que peno. Fala de Mediñas, fala de galego, fala de Mediñas, fala de galego. Mais cando falades nos patrios acentos, envoltos no voso anxélico alento, parece que escoito un canto do ceo. Fala de Mediñas, fala de galego, fala de Mediñas, fala de galego, fala de galego, fala de Mediñas, fala de... Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Pero temos máis, non, Francis? Temos moito máis. Temos os saúdos que chegaron desde Galicia por WhatsApp e por mail. José María Monterroso de Besa, quen foi o primeiro en saudarnos polo noso aniversario alá polo mes de agosto, ou comezos de agosto. Bueno, Xosé María dinos, bodas de brillantes chaman aos 75 anos, os 3/4 de século que está a cumplir a audición sempre en Galicia. Un que ten colaborado como que menos, non como que máis, non pode ficar alleo a este acontecimento verdadeiramente histórico. Mais, como non é doado evitar as palabras laudatorias de Cote, só se me ocurre marcar o importante que foi fundar un espazo fundamental como sempre en Galicia. E o non menos imprescindible que é mantelo durante todo este longo tempo e mantelo non só o nivel axeitado á actualidade, senón tamén acorde coas innovacións tecnolóxicas que permiten unha fluida comunicación intercontinental, ou sexa, a aperta a distancia das xentes de unha e de outra banda do Océano Atlántico, que é este mare nostrum dos galegos daqui e daí. Esta xente imos pasando, os que hoxe realizades sempre en Galicia, facedes posible que sempre en Galicia permaneza. Parabéns, e azos moitos que seguiros nas ondas con moitos setembros máis. Xosé María Monterroso de Besa desde A Coruña. Moitísimas gracias, Pepe. Temos tamén un saúdo da integrante da audición durante moitísimos anos, Yolanda Díaz Gallego. Director de Sempre en Galicia, Toni de Seares, a miña lembranza e sentimento estará ao voso carón na homenaxe Sempre en Galicia Montevideo o día 5 vindeiro, polos 75 anos de recoñecida labor. Felicitacións para ti e colaboradoras co desexo de que se cumplan moitos anos máis. O día 3 pasado no Paso de Raxoi en Santiago asistín a homenaxe a ben querida audición, onde a túa imaxe e mensaxe encheronme de emoción. Unha aperta e gratos recordos. Yolanda. Bueno, outro integrante da nosa audición, o doutor Manuel Suárez Suárez, desde Santiago, dinos. Que sempre en Galicia cumpra 75 anos, éncheme de alegría e de esperanza. Os emigrantes no Uruguai son afortunados, pois teñen un espazo radial na nosa lingua que os xungue coa terra dos devanceiros. Parabéns, e que sempre vos acompañe a forza sentimental de Rosalía e Castelao. Apertas para Toni e compañía. Bueno, un especial, o alcalde de Carballo de Bergantiños, Evencio Ferrero, dinos isto. Estimado Toni e compañeiras, nesta celebración dos 75 anos de Sempre en Galicia, moitos parabéns polo voso exemplo e compromiso. Os anos pasan e un tras outro mantense a voz dos galegos e galegas. Todos sabemos que o voso traballo conta co cariño e amizade da nosa comunidade en Uruguai, país que admiro e sempre será motivo de moi gratas lembranzas desde a visita que realicei en 2006. Unha fortísima aperta, un cariñoso saúdo a todos os galegos e o que o noso idioma siga vivo moitos anos máis. Evencio Ferrero Rodríguez, alcalde de Carballo. Bueno, Belén Regueira da Radio Galega, ¿no? Que lle fixo unha entrevista a Toni o mesmo día da celebración, o día 5 ao mediodía para a Radio Galega. Así di Belén. Moitos parabéns polos 75 anos da audición que nos enche de orgullo tamén desde aquí. Sodes un orgullo e un exemplo para todos nós. O socio fundador do noso patronato é Vieira de Ouro, o profesor Carlos Subillaga, dinos. Dinos por mail, mandounos a seguinte mensaxe. Meus queridos irmáns, problemas de saúde familiares impídenme unirme hoxe a vos na merecida celebración do aniversario de Sempre en Galicia. Oínte desde a infancia daquel programa semanal de exaltación da terra dos meus devanceiros, considero que o traballo realizado por varias xeracións de galeguistas foi un exemplo único de fidelidade ao pensamento do gran Castelao. Así pois, os meus saúdos fraternais nesta hora de celebración. Apertas, Carlos Subillaga. O Centro Galego de Montevideo. Esta institución IRMA enviounos unha preciosa planta con esta mensaxe.
Muchas felicidades siempre en Galicia por estos jóvenes 75 años. Auguramos muchos años más difundiendo el arte, la cultura y el idioma gallego como lo hacen desde 1950. Bueno, e do meu estimado Club Bergantiños. Tamén enviou un mail moi agarimoso. Director del programa Sempre en Galicia, Antonio de Seares. Queridos amigos, en esta fecha tan importante en la que se cumplen 75 años de tan prestigiosa audición social y cultural, queremos estar junto a ustedes. Con su música han sido el puente entre nuestro pasado y presente, permitiéndonos mantener viva la esencia de nuestra querida Galicia y sus costumbres ancestrales. Por el tan importante desempeño que han tenido durante tantos años y la excelente conducción de nuestro gran amigo bergantiñán, señor Toni de Seares y su equipo, por lo cual nos hacen sentir muy orgullosos de tan digno homenaje. Feliz 75 aniversario, siempre en Galicia, y brindamos por muchos más. Con todo nuestro afecto, Anabel García, presidenta, y Pedro Mirás, secretario. Bueno, un socio llamando Ortiz tamén manda o seu saúdo. Ben, queridos amigos, cada domingo a inconfundible voz de don Manuel Meilán comeza a traer os meus oídos a doce lingua de Galiza. Xa non entendo esas mañás sen a vosa música e os brillantes editoriais de Toni. Espero que as futuras xeracións de galeguistas lembren que as linguas só viven se falan. Certo. Moitas grazas a todos por este prazer semanal, sabendo o gran traballo que supón cada sesión de escoita. Bueno, no, Saúde e terra, Xamandú Ortiz Xivet. Claro, que ten razón, llamando ten razón. Bueno, Rosario Antón, que anda a paseo por Europa. Que anda por Italia. Rosario Antón, directiva do Centro Gallego Sí, de por supuesto, Montevideo. por supuesto. Estando circunstancialmente lejos por estos días, te envío un fuerte abrazo, dirigiéndose a Toni, uniéndome a los festejos de la audición que marcó y marca un profundo camino para reforzar la identidad de la nación gallega. Bueno, que máis temos? E rematamos coa esperanza de que este camiño de divulgación e celebración da cultura de Galicia non se perda e continúe por moitos anos máis. E teño que engadir só unhas palabriñas que a pena que deunos non contar coa presenza de Ana Lorenzo. Sí, Ana Lorenzo, a nosa querida compañeira, que acompaña a Toni dende hai máis de 20 anos e que por problemas de saúde non puido estar na celebración dos 75 anos. O domingo que ven xa estará, non? O domingo que ven están, Claro perdeu a celebración é unha bagua, pero Sí, é verdade que sí. pero a saúde é o primeiro. Acordámonos moito de ti, Ana. Ana, mandamosche Un bico grande. un bico moi forte. E rematamos coa música de Saraivas, Nación. Unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha alma, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras alalas ou foliadas, unha terra, un pobo e unha fala. Foi todo por hoxe, amigos. Volvemos o domingo ás 9 da mañán para estar con vostedes en Sempre en Galicia. Recordade que o máis importante de un pobo é precisamente o seu idioma. Hasta o domingo que ven. Espallada polo mundo, a muller que na casa está eliminada, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeiras, carballeira, romería,
sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.